Canto talento teñen estas novas xeracións. Eu creo que non podería interpretalo tamén como a eles. Estou de acordo, Andrea. A continuación, van os nenos de segundo da ESO, os que van a interpretar con flautas a canción de Barcarola. Pero Elías, ti sabes de onde provén esta canción? A min deronme este papel e pedíronme que o lese, ben, non me pidas tanto. Sempre igual. Esta canción provén do número máis famoso da ópera de 3 actos de James Poppenbach, Dos contos de Popa. Veña, aplauso como sempre. Casi me muero.